comezar lendo un fragmento da miña primeira novela, Así nacen as baleas. En 1970, mamá e papá casaron. Quedan moi poucas fotos daquela boda, só se conservan as que mamá quixo que perdurasen e permanecesen xusto no lugar onde ela as deixou, dentro dunha caixa, dentro dun armario, dentro dun cuarto case sempre en penumbra. Nesas fotografías mamá vese feliz, co sorriso claro e o ollar alegre. Papá, fermoso pero serio, parece distante, como pendente de algo que non estaba a acontecer ali naquel momento. Lembro, creo, o día en que mamá rompeu o resto das fotos. Eu era aínda moi pequena e carecía das palabras precisas para preguntarlle por que se rompía a si mesma desa maneira. Tampouco disponía da suficiente capacidade de comprensión para desxergar o significado da ira e da tristeza que a posuían. Ela estaba sentada no chan do comedor. O chineiro de madeira lacada que papá trouxera dalgunhas das súas viaxes tiña as portas e os caixóns abertos. Triste e amoucada, mamá destruía cartas e fotografías. Sobre a alfombra formáranse pequenas moreas de papel cebola e anacos de corpos rotos. A anatomía de papá estaba especialmente despezada. Onda ela, o alcance da man e como asegurándolles protección, depositaba as fotografías e as cartas que decidira conservar. As cartas gardarías máis tarde na cómoda do seu cuarto, coa roupa fina, pero as fotos quedarían atrapadas dentro da caixa, dentro do chineiro e dentro do comedor case sempre en penumbra. Non sei de onde saíra eu, quizáis de dar algún paseo con Felisa, a miña aia, nin por que entrei no cuarto. Lembro só a mamá facendo aquela dolorosa depuración da memoria, rompendo o delicado encaixe no que se tecen os recordos. Era como se borrase a liña trazada no mapa dun territorio demasiado perigoso para esquecer o camiño de regreso á cordura. Con todo, e sei no ben, as fotos que ela máis lembraría serían precisamente as que destruíra, e as palabras que máis a torturarían e que intentaría escorrentar cun involuntario aceno da man, como se espantase mosquitos, serían, precisamente, aquelas que pretendía que nunca foran nin ditas nin escritas. Non lembro o que fixen despois nin por qué. Cadroume estar ali, nese preciso momento, para ver e gravar na mente aquela imaxe de mamá mentre se rompía a si mesma, ou mentre intentaba reconstruirse. Aquela lembranza serviume co tempo para avivecer en min a curiosidade e querer reconstruir a biografía sentimental de mamá. Nunca cheguei a facelo. Nunca tiven a suficiente confianza con ela nin coa familia para preguntarlles. Ademais, a loita continua que mantiven con ela dende pequena disuadime por completo de amosarlle o máis mínimo interese, aínda que a lembranza da tarde no comedor me axude agora a mirala cunha certa indulxencia. Tamén é certo que son moi dada a esquecerme demasiado pronto das cousas. Creo que só me interesan as preguntas. As respostas, cando as teño diante, abúrreme. Ao cabo, conformeime coa realidade que me ofrecía a ficción que eu mesma elaborei para entender certos comportamentos que me axudasen na supervivencia propia e no entendemento da familia. Con todo, a miña familia reducíase a moi pouco. O tío Cándido, a tía Natalia e a señora Felisa. E tamén a Ramón. De Ramón sigo falando en presente, como unha imbécil, pero xa morrera o día que atopei a mamá sentada na penumbra do cuarto. Se daquela aínda vivise, as cousas habían ser totalmente distintas e mamá non estaría tan doída nin tan furiosa. A Ramón gustáballe remexer no interior daquel chineiro e mostrábame as moreas de cartas agrupadas e atadas cunha fita de tea segundo o ano no que foran escritas. Tamén remexiamos na caixa das fotos. No coloroso e escuro do chineiro
Mamá agardaba pastillas de xabón perfumado, deliciosas caixas de bombóns e os estoxos de raso e veludo que contiñan as escasas xollas que pertenceran á avoa. Ramón desprezaba as cartas nas que recoñecía a letra de papá. Ignoraba as fotos nas que papá nos miraba cos seus fermosos ollos azuis sempre ausentes. Rosmaba ao ver aquel home que nos sorría, forzado, desde lugares que non coñecíamos, entre persoas que nunca viramos e mesmo acompañado de mulleres de rostros exóticos e longas melenas negras e lisas. A Ramón non lle gustaban aquelas fotos, nin aquelas cartas. A mamá parece que tampouco. Acabei a primeira. Vale. Agora vou ler un fragmento da Lúa da colleita. Espertou cunha forte dor de cabeza. Cos ollos pechados, levou a man á fronte e tocou o pelo. Estaba empapado. En realidade, toda ela estaba mollada, incluso a roupa. A Terecida notou os cortes na cara, nos brazos, nas pernas. Recoñeceu dores agudas de feridas abertas e dores xordas de mazaduras. Asustada, intentou abrir os ollos, pero as pálpebras pesábanlle e porfiaban en cerrarse. Decatouse de que estaba deitada nalgún lugar que se movía suavemente, bambeando. Creu que soñaba e intentou acomodarse ao movimento que arrolaba para entrar no soño e espertar cando o controlase. Pero sentía tanta dor e tanto frío que non podía estar soñando. Sentou e abriu os ollos, dolorosamente. Un pálido circo de luz refletíase sobre o líquido escuro que lle cubría as pernas. Auga, estou na auga. Alarmada, intentou erguerse e o circo luminoso moveuse canda ela, desprazándose cara ao lado no que se apoiou para poñerse de pé. Atordada, soubo entón que estaba dentro dunha barca e que o circo de luz era a lúa. Mirou arredor, un tranquilo luar iluminaba a auga. Viu luces a subir e baixar ao ritmo das ondas, lonxe, á fronte. Calculou que debía estar no medio do mar. Estivo a punto de berrar, pero non berrou, paralizada por un pánico súbito. Algo, ás súas costas, na parte da barca que non podía ver, observaba. Sabía que a observaba. Xirouse a modo, como temendo espertar, e viu o perfil dereito dunha gaivota pousada sobre o bordo. Estaba tan queda que ela tamén ficou inmóvil, mirándoa. Era dun branco inmaculado, co pico amarelo virado cara ao mencer. Pareceulle tan incriblemente fermosa que sentiu medo de novo, pero asustouse aínda máis cando viu o sangue a esvarar polas patas do paxaro. Entón foi consciente das feridas dos brazos, das uñas rotas, dos ombros peteirados. Con todo, non sabía nin que facía ali, nin tiña máis mínima idea de por que estaba somerxida na auga e con feridas abertas no corpo. As uñas esgazadas como se tivese loitado duramente, o corpo mazado como se as ondas dun mar bravo a arrebolasen contra os cons. Tiña area na boca e a pel dos eonllos arrincada de andar a rastro a saber por onde. As luces movíanse na ribeira. Mirou arredor e decatouse de que estaba preto dunha pequena illa. Ergueuse e saltou ao mar, e o mar non a cubría. A terra estaba só a uns pasos. Coa auga polas coxas, camiñou ata unha rocha próxima. Entón buscou a gaivota. Quería volver a sentir a paz da gaivota branca pousada na barca. E ali estaba, inmóvil no mesmo lugar, mostrando o seu perfil. Só que ese novo perfil xa non era tan branco nin tan inmaculado. Tiña a á esgazada, como se lle arrincasen a carne a dentadas. Os osos descarnados mostrábanse case tan limpos como as relucentes plumas do perfil dereito, se non fose polo sangue que a cubría dende a cabeza ata as patas. Percibiu un sabor doce na boca e pasou a lingua sobre a substancia pegañenta que se lle pousara nos comisuras. Limpouse obstinada coas dúas mans e, ao miralas,
vi o sangue case callado. Entón sí que berrou. E despois de berrar, non tardou en oír como se alguén batuxase na auga. Remos. Alguén remaba na súa dirección. Voces. Voces de homes. Quen anda aí? En poucos minutos, 2 gamelas chegaron onda ela. En cada gamela, 2 mariñeiros. Incrédulos, os mariñeiros viron a gaivota ferida e a rapaza coa roupa esgazada, sentada nas rochas. A rapaza tremía de frío e quizáis de medo. Un dos mariñeiros cubriuna cunha zamarra mentres os outros 3 a miraban como se visen unha aparición, en silencio. Nuria deixouse levar ata unha das gamelas, mol e sen resistirse, preocupada de repente polo que aqueles homes podían pensar, porque lle preguntaban que pasara e non sabía responder. Preguntábanlle o seu nome e non o sabía, ata que un guieiro luminoso se lle abriu na mente e murmurou algo inintelixible. Que é o que dis, meniña? Que é o que dis, meniña? Preguntoulle o mariñeiro que a abrigara. Estaba aquí, respondeu ela asustada. A gaivota? As gaivotas non fan ningún mal. Non, a gaivota non, ela. Pero non puido seguir falando. Comezou a vomitar e tivo a sensación de que expulsaba algo áspero e negro. Algo áspero era o que parecía cubrirlle a pel, como se habitase dentro dun animal. Algo negro era a certeza que comezaba a posuíla de que, cando perdese de vista a gaivota ferida, a gaivota e máis ela habían desaparecer xuntas, de repente, como hologramas. Algo había nela, nesa hora, que non lle permitía situarse nin no tempo nin no espazo, nin sequera na memoria. Como se ela, Nuria, fose un deses illotes negros e ásperos que xurdían no medio da ría cando a marea estaba baixa e desaparecían sen deixar rastro nas mareas vivas. E, con todo, sempre estaban ali. Agora leo o terceiro fragmento. É un fragmento de un conto que se titula Flor branca de baobab. Flor branca de baobab, que está no libro que se titula O libro dos libros. É inverno, está nevando. Comezou a nevarada onte pola tarde. Asómome á ventá e vexo unha manda de cans que osma pola rúa coa cabeza baixa, buscando comida. A canzada avanza en silencio, non ladra. O manto de folerpas amortece as pisadas. Vivo nunha pequena vila, nunha casiña dun andar cunha horta na que planto algunhas hortalizas. Hai unha cidreira, un pexegueiro, unha figueira e máis un carballo. É cativa a horta, pero dá vos froitos e unha cobizosa sombra no verán. A casa ten 2 ventás grandes que se abren á rúa pola que, agora mesmo, só camiñan os cans. O inverno gústame, pero temo. O temor náceme da soidade que se estende sobre a vila como unha manta de lá, cálida pero bafante. Prendo a cociña e entrégome á preguiza sen culpabilidade ningunha. Dentro dun mes, quizáis xa non poida sair da casa por culpa da neve. Un ano nevou tanto que tivo que vir o exército a traernos provisións. Quen quixo marchou cando os soldados, ata mellorar o tempo. Eu quedei na miña casa. Eu daquela aínda estaba forte e xa. Tiña a febre de ler, pero esa non debilita, senón que fortalece. Antes lía sen parar, como se tivese febre e os libros fosen unha medicina. Agora apenas leo. Hai tempo que non leo libros, xornais si. Tampouco como demasiado, case nunca teño fame. Só como pequenas racións de peixe, de verdura, algunha froita. Un café con leite pola mañá cun bolico de pan. Debe ser porque son vella e case non preciso máis cousa para vivir que a caloriña da leña e o aire que respiro. Teño as pernas hinchadas e a artrose das mans avanza implacable. Ler cánsame, non me concentro. As palabras fan demasiado barullo e eu quero silencio. De non ser polo ruído impertinente da neveira, case tan bella como a min, na miña casa habería silencio total. Eu fago ruído sin querer,
As tripas rosman tanto ou máis que o motor da neveira. Os osos soan como as hachas que arden na cociña. Ás veces paso ao lado dos libros e sinto que latexan, que me están pedindo que polo menos os toque. As palabras teñen tanta tenrura dentro, tantos sentimentos, teñen tantas ganas de encarnar e botar a andar que ata me parece que choromican como a bebés. Ignóroas, pecho os ollos e falo en voz ben alta para non oílas. Teño unha biblioteca comprida, non sei xusto cantos libros hai, pero pasan dos 5.000, iso seguro. Teño a biblioteca máis grande desta pequena vila. Repártese en andeis polo corredor, o dormitorio, a sala, a cociña e a aula onde durante 50 anos puxen escola de pago. Esténdese por toda a casa, acomódase nas sombras, reaparece na luz como unha anaconda. Podo dicir que é un animal enorme a biblioteca e tamén que é unha doira que arrastra milleiros de voces. Podo dicir que a súa simple existencia fai que imagine cousas extraordinarias, como, por exemplo, as flores que nacen dos libros. Podo imaginar a flor branca dun baobab. Nunca vin, pero son quen de sentir mesmo o zunido das abellas ou dos morcegos que a polinizan. Antes desexaba que as nenas e os nenos da pasantía marchasen para abrir eu os libros. Despois, cando tiven todo o tempo para ler, deixei de facelo. Púxenme a tecer. A pensión estatal malamente me dá para vivir, pero comecei a tecer non só por gañar cartos, senón por relacionarme coa veciñanza. Foi fechar a escola e desapareceren as crianzas, e cando a eles esvancéronse as fantasmas... Foi pechar a escola e desapareceren as crianzas, e cando a elas esvaeceron como fantasmas as risas, o lido a Xiz, a colonia de lavanda e a Futuro. A escola traíame, ademais de alumnado, as visitas das nais e dos pais. Agora fago punto de calceta e punto de gancho. Tezo calcetíns, gabáns, xerseis, luvas, bufandas, tamén mantas e tapetes. Érgome, almorzo, prendo a radio e collo a cesta dos novelos. Coloco os labores rematados nas ventás que dan á rúa. Teño as ventás máis fermosas e coloridas de todo o barrio. As mulleres e os homes da vila pasan pola rúa, ven as prendas e, merquen ou non, acaban premendo o timbre e eu ofrézolles café e torta. Conversamos, son unha vella sociable, gústame a xente. Un día entrou Heitor interesarse por unha bufanda gris. Heitor é vendedor de libros a domicilio. Merquei enciclopedias, atlas e unha boa colección de literatura universal. Tiven de alumno o seu fillo Simón, que morreu de cancro cando aínda era un neno. Fora algo moi triste a morte de Simón. Unha sensación de injustiza oprimeu a pequena vila durante semanas. Como era un rapaz apaixonado pola lectura, o pai colocoulle dentro do nicho un andel con libros de contos. Cando considerou que Simón lera todos os libros, abriu a porta do nicho e púxolle outros. E así, ano tras ano, Heitor renováballe as lecturas ao fillo. Quen pasase polo cemiterio con frecuencia podía aprezar a evolución dos gustos literarios de Simón, a súa transformación de lector infantil en lector adulto.